Encantadísima, Caíño, de estar contigo aquí neste recanto de Terras de Pontevedra. É un orgullo para min representar a miña terra, porque eu síntome galego e amo a miña terra. Aunque unha persona sea maior, non quere dicir que non teña boa voz. Espero chegar ao máis alto do podio. Fálanos un pouco de ti, Caíño. Vivín prácticamente toda a miña vida no mar. Pero desde pequeniño gustoume cantar, eh? Pero despois, claro, como di a canción de Juan Pardo, buscando caminos que diesen al mar, perdí las montañas que fueron mi hogar. Añoraba tanto a miña terra cando estaba por aí, buah. Hasta me emocionaba. Porque hai que vivirlo, no? Cando estás fora, a túa terra. E ahora dá unha oportunidade de cantar aquí, polo menos estou feliz. É fermoso emocionarse, Caíño, moitas grazas por permitirnos gozar da túa voz e da túa presencia. E Caíño, falábamos antes da túa nai. Efectivamente, miña nai cumple anos hoxe mismo. Pois entón temos que mandarlle un biquiño enorme dende aquí. Home, claro, pois pa miña nai, que teña un feliz cumpleanos. Esa é unha guitarra que fixen eu, eh? É todo o que está aí dibujo, é todo pinteino eu coas miñas mans. Non vai chover, tamén A ver, toca, eh. A ver, a ver. Coller o paraguas. Ondiñas veñen e van. Non. Vaia rianxeira, que te vas a marear.